E tempo de pensar. Cando penso que estou acobillado contra vento e maré, contra chumbos e bombas, por un teito de palabras optimistas. Cando penso que é a miña luz da alba, meu o fume da noite, meu os camiños e as bolboretas. Cando penso que teño catro fillos, con dereito a ser xente, ou, mellor dito, con dereito a ser carne para os tabeiros do mundo. Cando penso que estou apuntado nos papéis do registro civil e da parroquia, do exército e do sindicato, da policía e da garda civil, do xulgado e de facenda pública, e que ando polo mundo legalmente con documentos que acreditan que eu son quen son e non outro calisquera de feitura ilexítima. Cando penso que penso e polo tanto existo, aunque ás veces máis morto que vivo, porque nunca se sabe onde está a verdade. Cando penso que tiven un fusil e non matei a ninguén, e pasei loraca dabondo, e pasei nas putas condenado a morte, 3 días longuísimos, e tiven o mundo todo para min, e cambieino por un curuncho na terra natal, entonces digo: "Ai Dios, que grande eres". Non, se dixes que sí, que está todo moi ben, que o mundo está moi bon, que cada quen é quen. Conformidade, admiración, calar, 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 e moita precaución. Se dixese que acaso as cousas son així, porque sí, velei e non lle demos voltas. Se aquel está en riba e aquel outro debaixo, é por culpa da vida. Se algunos van de porta en porta cun saco de cinzas nas costas, é porque son unos bocas. Se dixese que sí, entonces sería o intre de falar seriamente, de ballar de flores, na festa do patrón. Pero non. Prometeo encadenado. Perdeuse na cidad dos calabazos, unha mañá de inverno sin páxaros, na cidad das cadeas e dos mortos en acios. Ah, desta casa. Todos calaban. Detrás de cada fiestra un rostro oscuro, de tristes ollos asexaban á rúa. Sobre as almas espidas dos vencidos repenicaba xordamente a chuvia. Ah, desta casa. Todos calaban. E un longo muro devolvía as voces, engurruñadas de temor e espanto. Na cidad das cadeas, unha mañá de mortos pendurados. Ah, desta casa, todos calaban. Bon home, onde está o camiño? Eu non sei nada. Vostede, garda, onde está o camiño que leva ao aire libre, á libertad do vento, ás terras sin cercar, ao mar fermoso? Eu non sei ese camiño, viaxeiro. E como pode ser? Un garda debe coñecer os camiños. Señor, se coñecese os camiños, coida que ficaría eiquí de garda? Eu non sei nada. Eu non quero saber nada. Ah, desta casa, todos calaban. Esperanza. Ergueremos a esperanza sobre esta terra escura como quen ergue un facho nunha noite sen lúa. Marcharemos cinguidos polos escuros segredos dunha patria soñada a que non voltaremos. Non sabrán o camiño que para entón colleremos, longos ríos de brétema, longos mares de tempo. Circunlantes insolemnes, de libertad creemos, viva, viva, decimos, aos que están no desterro e soñen cun orente de bandeiras ao vento. Aditos da saudade, que levades a luz polos vieiros, saúde a todos, compañeiros. Os asoballados. A noite penteaba a nosa longa cabeleira de bágoas. Noso suor de sangue como un río, a cachón sobre as veas. Si calqueira escoitase o noso peito, ouviría un balbordo de mar, ouviría o clamor dos meniños, o pranto das nais, moitedumes de voces resumidas, nun soturno confín sin fronteiras. Pingaba a noite nas meniñas, dos que estaban mortos de frío. As maus, feitas para cariñar pombas, para empuñar eixadas e martelos, para tanxer arpas e ventos, estaban rotas. Os aldraxes viñeron como corvos e pasaron de longo, pois os nosos corazóns estaban cheos.